tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. Longo camiño á China. Dougie! As fabas máxicas de Willy. Para ter plantas de fabas gigantes chega con engadir auga. Dougie, espero que non pagaras moito por isto. Claro que non, fabasmáxicas.com tiña unha oferta, así que... Uno! Non te virai de pé tan grande e con cara de vaca enfadada. Que tal a viaxe? Podo cho explicar. Escoítame, sei que che gusta moito viaxar. Estas fabas poden nos facer ricos. Viaxar! Vouche dar eu a ti viaxar, saco de pulgas! Pois para min que non lle gusta viaxar. Mercado enerxético, iso é para burros, Dumpster. Eu necesito algo rápido, como isto daqui. Fágase rico rapidamente vendendo xeo no Polo Norte. Outra vez non. Para facerse co equipo de fabricar xeo, mande cartos, cheques ou vacas a pozosenfondo.com. Isto sí que me ten moi boa pinta. Dougie! Dougie, o que levas na cabeza é un bonito conxelado. Non son ningún inxenuo, pero eses pingüins eran demasiado remirados. A terceira vai a vencida. A Mulu non lle vai gustar facer outra viaxe ao outro lado do mundo. Desta vez é diferente, Buster. Riqueza inimaginable só con premer unha tecla. Sí, sabía que sairía ben. O premio gordo xa chegou. E agora que tes que dicir, Buster? A este can acabouselle cavar nas leiras. O que? Unha pá! Es un can con sorte. Mira, ven con manual e todo. Como cabalo teu propio burato, pra parvos. Espero que desta vez non che custara ningunha vaca, amigo. Vale, rídevos de min. Ben, o merezo. Debo de ser o máis incauto que hai aquí. Ademais do máis parvo. Mira, e trae un mapa do tesouro e todo. Vai aquí. Sabío! Son rico! Quen é o que ríe agora, Buster? Eu! Río eu! Eu tería coidado, non todo o que... Claro que vou ter coidado de non romper máis o lombo cavando nas leiras. Acábame de vir á cabeza a historia dun gran tesouro pirata enterrado hai unha chea de tempo. Aquí no rancho. Claro que non, enterrado nalgunha illa remota do Caribe. No Caribe? Dougie, non me digas que tes intención de cavar a tu outro lado da terra. Atrás! Atrás todo o mundo é para min só! Non podes falar en serio. Estou vos avisando, non vos achegades un paso máis. Tes moita razón, Dougie. Cavar ata chegar ao paraíso non é para calquera paspán. Se, largade, fracasados. Hai un tesouro esperando por min. Este can non ten remedio. Cavar ao Caribe. Chegar ao Caribe, pero que banda de ignorantes tan grande. E chegar á China, pampados. Antes eras alucinante, meu, pero cambiaches, compañeiro, cambiaches moito. Agora xa nin sequera sei quen és. O único que queres facer é cavar, cavar e cavar. Apetece cavar a ti un pouco? Ai, sí, por favor, sí, non te vas a arrepentir. Dáseme moi ben andar coa pá, non é a primeira vez. Sí, xa, menos falar e máis cavar. Imoslles ensinar a eses a rirse de min. Que? Quen é agora o máis parvo aquí, Buster? Buster, home! Ponte a cavar, veña. É para que comades na vosa longa viaxe ata a China. Fabas máxicas, cheas de enerxía e de fibra. Son noxentas e danche moitos gases. Non me entra na cabeza que haxa alguén tan estúpido que queira cavar ata a China. Chámase a febre do burato profundo. Vanse ir enterrando cada vez máis e máis profundamente nos problemas. E aí vos vai a lista para a tenda libre de impostos para cando cheguedes. É imposible que dean cavado ata a China. O núcleo da terra é de ferro fundido. Parecía bastante decidido. Non volvades sen o tesouro! Agora sí que xa non hai volta atrás.
fabas. Canto máis caben, máis van querer cavar. Ao principio, a febre do burato profundo cegos e confúndeos. Fai que perdan por completo o sentido da orientación. A medida que a febre aumenta, irán baixando máis cara as entrañas da terra. Seguirán cavando ata que non poidan cavar máis. E despois hanse volver un en contra do outro. Ei, cuidado! Aquí hai xente que sí que traballa. Tranquilo, meu, que xa era un pouco gas. Ei, que é isto? O que? Que é o que? Déixame. Oh, Mira que ben, outra pedra estúpida. estaba intentando axudar. Ai, e logo por que non axudas cavando máis rápido? Ai, sí, ti queres ver cavar? Que che parece así? Ei! Parece rápido Ei! bastante, Que tal? A ver lo que fas ti, can excavador. Isto que é? Son as toupas en pelo xigantes, os gardiáns desapiadados do tesouro. Soa moi desapiadado. Ai, non! As toupas xigantes atácannos! Atrás, criaturas malvadas da escuridade! Dougie, onde estamos? Que ruído foi ese? Foi o meu estómago outra vez, teño unha fame negra. Ai, Ai, que medo. Onde estamos, Dougie? para min, que atrapados no fondo da terra. Para sempre. Para sempre. Home, polo menos así a nos dar tempo a topar o tesouro. Ai, o meu amigo máis leal é o menos inteligente. Nunca houbo ningún tesouro. Non houbo máis que a cobiza cega deste can e a súa estúpida ansia de poder. Oh, Dougie, igual lle queres botar un ollo a isto. Maldígote, destino cruel, por me envolveres na túa enorme rede da mentira e por me arrastrares a este pozo da desesperación. Dougie, vai ser mellor que veñas ver isto. Ai, Dumpster, outra pedra de nada non. Sí, encontrámolo. Tiña eu razón. Estaba seguro de que nos íamos facer ricos, compañeiro. Sí, señor. Sí. Mira canto ouro e canto brillo. Hai que sair daqui. Iso sí que non vai ser doado. As pás quedaron enterradas nalgún sitio debaixo desas pedras. O que? Non. Iso soa problemas. Son problemas, efectivamente. Os problemas do burato profundo. Necesitades axuda? E agora que facemos? Rápido, hai nos que sacar de aí. Veña, vamos. Axudade todos, veña. Pensa, estamos aquí atrapados. A auga sobe moi rápido. Non temos ferramentas, nin comida, nin reserva de oxígeno. Pero si o tesouro é moi bo. Dixenche algunha vez que teño claustrofobia? Que tes que? Era unha bromiña. Era por falarmos de algo. Teño tanta fame aínda. Quedanche algunhas fabas máxicas por aí? Estupendo, imos conversar mentre se afogamos. Toma as estúpidas fabas. Funcionan! As fabas máxicas funcionan! Coa auga os talos fanse xigantes, Dumpster! Aquí temos a maneira de sair! Salta, compañeiro! Apura! Agárrate a unha folla, Dumpster! Pódelo facer! Non queda tempo! Xa, pois que oportuno. Xusto cando empezamos a falar sempre ten que pasar algo raro. Dumpster! Nós nunca falamos, Dougie. Pero que estás dicindo? Falamos todo o tempo, agora falamos! Digo, falar de verdade, non sabes, con conexión e tal. Agora non é o momento, Dumpster! Non ve lo que che digo, nunca me escoitas. Ao mellor caes encima de algo brando! Ei, volver para rescatarte! Para acabar ata a China había que pasar moito traballo, pero vin porque pensei que así podíamos falar e vivir outra aventura increíble xuntos. Dumpster! Non! Ai, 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 ai. Ai,
así vos é o gran círculo da vida. E da terra han volver a ascender outra vez. Pero que... Volveste, rapaces. Oi, desta vez pensamos que vos perderamos de verdade. Acabouse o que se deba. O can está vivo. Nunca dubidamos das nosas capacidades. Estades aquí, menos mal. Poida que afondando ben dentro de vos encontredes o voso auténtico tesouro, a amizade dun polo outro. Estou de acordo. Que noxo. Tiña razón, Dougie. Onde encontras esas cousas tan alucinantes? Chámase ter chispa, meu, eu teño moita. E acabo de encontrar outra, oportunidadegorda.com. Perde peso comendo todo o canto queiras. Unha técnica moi avanzada, bla bla bla, cartos, cheque ou... A ver, ela é vegetariana e preocupada pola saúde. Que pode sair mal? Vivía na cidade, pra aldea forundar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita vida